Imos a Tavoiro. O comité executivo do PSOE dimitiu en grupo, non se senten representados pola executiva socialista tras os últimos acontecementos a nivel nacional, que levaron a dimisión de Pedro Sánchez e a permitir o goberno en minoría do Partido Popular. A dimisión da executiva de Boiro foi unha decisión moi meditada na que prevalece a dignidade e o compromiso coa cidadanía. Dignidade por riba de todo. Ese é a premisa baixo a calo Comité Executivo do PSOE de Boiro dimitiu en grupo. Non se senten representados pola Executiva Nacional que apoiou a investidura do Partido Popular, logo de sacar do partido a Pedro Sánchez. Esta mañá así o expresaba o secretario xeral dos socialistas boirenses Manuel Maneiro, acompañado de parte do seu equipo. Tengo que pasou no Partido Socialista a nivel nacional nos últimos meses, unha desfeita de, de, de espectacular, ou sea, que ten unhas consecuencias total e absolutamente devastadoras. Tomou unha deriva que nos consideramos que non nos representa e, polo tanto, nos non podemos representar os intereses dun partido no cal non nos sentimos identificados. Non? Polo tanto, tomou a decisión de presentar a dimisión conxuntamente todo o Comité Executivo A unha vez que se consume, porque está o documento aínda sin enviar, enviarás agora nada, en breves fechas, pois eh, o, mm, habrá o plazo dun mes, ou así si ben marcado estatutariamente, pois para convocar unha asamblea eh, aquí na, en esta agrupación para un nombrar un novo executivo ou elixir unha novo comité executivo ou donde non, pois, desde, desde deste ou estancias do partido, tanto a nivel provincial ou a nivel nacional, pues, eh, terán que nombrar unha gestora que será a que leve os designios, en este caso, do, do partido. Trátase dunha decisión moi meditada, segundo explicou Maneiro, que, ao igual que os seus compañeros, sente vergoña do sucedido coa executiva socialista. Critican que non se tomase en conta a opinión da militancia para tomar decisións cunha trascendencia tan importante moi meditada e se si cabe e isto eu falo eu a nivel personal demasiado meditada non? eu por exemplo son unha persoa que é acción-reacción, ou seja, eu non espero nin suelo esperar moito non? estuve en un... esperando se cabe xa demasiado porque os pues, acontecimentos viñeron pois, pues, eso, como se si fora unha bola de neve costa abaixo por un, por un monte medrando cada vez máis e, bueno, pois, pues, chegando pois, pues, a, a xa coller auténtica vergonza por a situación a que nos levaron, pois, pues, en este caso, mmm certos dirigentes do partido cos cales eu non me identifico permenin no blanco dos ollos, o sea, é que é algo pasmoso o que pasou eh foi como se si fora unha unha bomba atómica e que a Boiro pois chegou, se ti queres, pois esa onda expansiva que que nos leva a tomar a tomar esta determinación, non? Eu falo con estas con vos apoiando estes exemplos porque considero de extrema gravedad o que pasou en este caso no Comité Federal donde se descabezou a un secretario xeral fose quen fose, Pepito, Antonio me dá igual o nombre e, e a un Comité Executivo e ao mesmo tempo tomar a deriva total e absoluta sin contar ca militancia unha deriva que é totalmente a dereita algo que está nas antípodas ou estaba nas antípodas do que estábamos representando eh, os socialistas boirenses non? que é ou non, en este caso, a un, a un goberno do, do Partido Popular eh, e non ten sentido. esta deriva non, non llevemos para nada absoluto sentido ningún e, bueno, pois, quen llovexe, pois, que, que sea o que o que tome as riendas e o que, o que defenda eses intereses, non? dado que nós non estamos dispostos para nada absoluto a vender o que nos queda, que é a dignidade. E a dignidade a miña está por riba, por riba de todo isto. ¿no? Ata a designación dunha sextora ou nova directiva, os dous edis do Partido Socialista en Boiro, Manuel Maneiro e José Luis Ruiz Leíño manterán as actas, máis logo porán a disposición do partido, xa que se senten comprometidos cos seus votantes. As actas de concelleiros, en este caso, unha vez que haxa un, nova directiva dentro, dentro do partido, un novo comité executivo, ou, donde non porende unha, unha xestora, negociaremos con el, falaremos con eles para, para si poñelas a disposición, pero, bueno, vai ser dentro duns parámetros, non? dado que, bueno, unha vez que nos presentamos ás eleccións, foi, en este caso, con unha con un compromiso cos ciudadanos que, que, nos, que nos apoyaron, é ben certo que daquela pois, o Partido Socialista de Boiro lle daban cero concelleiros non? logramos manter e sacar dous concelleiros e bueno, pois, para defender un ideario, para defender a, aos aos de dunha maneira determinada, non? Por lo tanto, se opoñerase no seu momento a disposición, por suposto, do, do que é do novo Comité Executivo Local. Sobre a situación do PSOE a nivel nacional, destacou que se produciu unha desconexión coa realidade e os responsables teñen nomes e apelidos. Levaron ao partido unha situación na que se perdeu a credibilidade cunha clara caída de intención de voto. Estamos falando que son barrigas cheas, pero desagradecidas total e absolutamente. Non? Personas que están ou estuveron durante moitísimos anos como deputados tanto no Parlamento de Galicia como no Parlamento eh, Estatal como incluso no Parlamento Europeo e que flaco favor en este caso lle fixeron a este partido e a esta militancia de unha maneira total e absolutamente desagradecida pois de alguna maneira poñendo pois eso, aos pés dos cabalos a todas as persoas cantas estamos de cara á xente, de cara ao pueblo, pedindo o apoio para, para, para este partido non? durante tantas campañas electorales porque en moi pouco tempo vivimos tres campañas electorales nas cales estuamos eh, pois, repartindo nos mercadillos pois, eh, falando coa xente pois, organizando charlas e demais e bueno, pois, a nos isto parece nos unha desfeita e polo tanto non sabemos se si vai haber algún tipo de movimento en ese sentido, pero de todas formas o que si se pode ver claramente que xa hai un resultado ante ante a acción deste, destes varóns tan inteligentes que temos, que é unha caída en intención de voto despampanante, e iso que ainda non se había eh, feito a votación no Parlamento, non? que se íbamos hoxe, pois pues, posiblemente o resultado ainda fose peor. Por lo tanto, hai unha falta de credibilidade, e hai unha falta de credibilidade no que é en, estes, en estes representantes que están, que están facendo todo isto. Non representantes que a mí non me representan, desde logo. A situación vese complicada no PSOE a nivel nacional, que tras perder a cabeza agora comeza a perder as bases. O presidente da sextora, Javier Fernández, apuntou que a data para establecer o Congreso será elexida no mes de decembro.